Hoxe para arengar aquí están varios persoeiros que levan tempo soñando con esa República Galega e que vos van falar aquilo que levan dentro na esperanza de que todos os anos se repita este encontro na felicidade desa República que desexamos. A casa branca na parede, dalle claridade a lúa. A casa branca na parede, dalle claridade a lúa. O teu lado son moreno, non dou claridade ninguna, non dou claridade ninguna. La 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 la. Lugariño de Vilare, o lonxe parece vila. Lugariño de Vilare, o lonxe parece vila. Ten un carabel na entrada e unha rosa na saída. E unha rosa na saída. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Ser consciente de que a nosa nación precisa dunha dose democrática e dunha liberdade que non temos agora mesmo e a podemos ampliar co concepto dinámico e protector da futura República Galega desde o noso concepto de nación e da súa particularidade nacionalista e tamén independentista. Un abril de liberdade tinguirá de sangue seibe, compañeiro teu alento. Cando viñeron por nós, mancábame a forza da choiva. A auga repenicando nas miñas pupilas dilatadas, limpando o sangue reseso das súas uñas, o ceo cuspindo. Nunca enxendraremos nada máis que os froitos esmagados contra os muros da vida. Os meniños atopados entre o cascallo, a nosa orfandade repetida nun prisma multicolor. Contra as marxas da memoria arestada de electrodomésticos que navallan a esperanza, neste día o desexo é unha velaíña mansa, atada. Nunca vencerán o noso exército de árbores. Quergueito e Celta vive no noso interior. As promesas dos nosos pais, os augurios das escolas, poden non ser máis que a trama dun conto que nunca existiu. O cronotopo da xordeira máis testán. Porque non, non nos quitaron nada, só soños e promesas. E detrás diso, ás veces hai demasiada literatura. E se tanto che preocupa, por que non preguntas polos dedos que nos faltan? Por que non buscas os postizos cos que enxugar as balas e converter os arames en libros escritos no ventre dunha multitude, asinados con flores pintadas sobre zapatos, neste noso século? Naquilo que é privado, do que é tornado público, por muito se reaja como privado, e a ré, ou réu, já não tem liberdade, pois já lhe foram sugados a liberdade em não aceitar ser público o que decidem ser desútil de conceito privado. Para te poder compreender, Galiza, foi preciso desandar unha corda de medos, ser funambulistas nunha historia negada e darlle nome a cada muller deste pobo. Hey!
duros a romper cristales. ¡Por qué es! ¡Brava! ¡Cosa brava! ¡Me dice! ¡Sí, sí, sí! ¡Cómo me gustas a mí! ¡Porque sí! ¡Por qué es! ¡Brava! Antón, Teto, Xurxo, Carlos, Senlleiro y Edu. Pesábanos tanto a historia que tivemos de inventar una revolución. Non tiñamos armas, iso sí, danzamos todos los días e todas las noites. A te vencer. A mí me ha echado.